Como secretaria da Xunta Directiva do Ateneo, en o nome do mesmo, doulles a benvida e agradezo a súa asistencia a este acto, no que se presenta o libro Juana de Vega, a muller que desafiou o seu tempo. Unha de cuxas autoras é a nosa compañeira ateneísta Marilar Alexandre, que, por certo, aínda que xa tivemos ocasión de recoller na nosa páxina ou na páxina web a noticia da concesión do Premio Nacional de Narrativa, a súa novela As malas mulleres, e fixémoslle chegar a nosa cordial felicitación. Quero aproveitar este acto para reiteralo públicamente. Escribiu-mo Errant, que era quen tiña que estar aquí e que non está por un problema de saúde, e a verdade que quixen dicilo tal como el mo redactou, porque me parecía moi interesante recollelo, non? Non é a primeira vez que o Ateneo de Santiago se ocupa de Juana de Vega. Como algúns lembrarán, en marzo de 2017 incluímos a película Juana de Vega, vizcondesa do Arado, de Taza Ceballos, nun ciclo dedicado a tres das grandes mulleres galegas do século XIX. Con ela, Concepción Arenal e Emilia Pardo Bazán, e que foi a verdadeira estrela daquel film, horas antes de que se proxectase na Coruña e de que se pasase pola TVG. Agora, no 2022, que se fan 150 anos da súa morte, e antes de rematar o ano, pois pareceunos genial, non? Que Marilar e Emma escribiran este libro sobre Juana de Vega. Sempre está ben traer á actualidade os nomes destas mulleres que foron realmente pioneiras e adiantadas ao seu tempo, non? Pois ben, paso a decir 4 cousas de cada unha delas, que son as que van a falar do libro. Entonces, Marilar Alexandre é unha muller de ciencias e de letras, como a mí me gusta decir moitas veces, non é bióloga, foi profesora desta materia en secundaria e de didáctica das ciencias experimentais e educación ambiental na USC. É escritora, e escritora tamén con un espectro moi amplio, non? Escritora de literatura infantil e juvenil, e escritora de adultos, escritora de poesía, teatro, narrativa, ensaio, e que ademais é unha escritora moi premiada, é dicir, non só ten o Premio Nacional de Narrativa, sino que en literatura infantil tivo o Premio Lazarillo e moitos outros premios que non cito para non aburrirlles, pero que falan de que é unha persona de referencia, non? Ademais é traductora, que a mí me parece interesante, e incluso traductora de Harry Potter, que moitas de vós, seguro que os vosos fillos, os vosos netos, estiveron lendo Harry Potter e en algún caso unha versión de Marilar. Bueno, e ela é feminista, ademais. Entonces, di que o feminismo percorre toda a súa vida, incluída a investigación. A mí parece que é interesante decir eso, sobre todo porque estamos nunha mesa donde as tres se caracterizan por esa mirada, non? Por esa mirada dentro do feminismo e esa lectura da realidade. É defensora do galego, é unha desas mulleres que viñeron de fora e que asumiron a nosa lingua, igual que María Vitoria Moreno e outra xente, e é membro da Real Academia Galega. Emma Pedreira, que está aquí a miña beira, é poeta, que conta con, a pesar da súa xuventude, conta con uns 16 libros de poesía e con múltiples premios. Ademais, é narradora. Justamente en 2018 recibiu o Premio da Crítica Española por bibliópatas e pobólogos aquí nesta mesma sala, nun acto que organizou a Asociación Galega da Crítica xunto coa colaboración do Ateneo de Santiago. En ese mesmo ano gañou o Premio Xerais de Novela por Vesta do seu sangue, que tamén acadou o Premio Arcebispo San Clemente, e ademais tamén entrou no que é a literatura juvenil e entrou como Ivopé, con Os corpos invisibles, ganou o Premio Jules Verne, que foi tamén, aparte de ter este premio, foi recoñecido por Fervenzas Literarias e pola Gala do Libro Galego como o mellor libro juvenil dese ano. Aparte da narrativa da que comentei e de moitas outras cousas, a min chamame a atención, non? O feito de que ela tamén traballa plástica, de que o ano, hai 2 anos, cando foi o ano de Xela Arias, sacou un libro xustamente, Xela Arias, Palabra Intemperie, donde xogaba, por un lado, coa palabra, pero tamén cos collages. E faino en varios libros, non é únicamente aí. E tamén formou parte da plataforma de crítica feminista A Sega, polo tanto, seguimos dentro do campo do feminismo, non? Marga Tojo é xornalista, por fin está de volta en Santiago, non? Porque eu sempre a situaba en Madrid, pero alégrome moitísimo de recuperala de alguna forma, non? Esta xente non podemos perdela por aí polo mundo,
senón que ten que estar donde realmente fai máis falta, non é máis necesaria. No mundo do periodismo participou en múltiples iniciativas, iniciativas todas elas moi interesantes. Tamén traballou en Galicia Hoxe, como un dos medios así máis comuns, non? E máis coñecidos, e é unha poeta para mí parece moi interesante. Ten libros como Últimos Ruídos ou Arder, libros de poesía publicados en Positiva sempre, pero ademais diso ten un premio tamén, tocou a literatura infantil e ten o premio Cidade de Orihuela de poesía infantil con Cara de velocidade. Ademais diso, ten Maternidade fora de catálogo, un ensaio próximo ao xornalismo narrativo, que parte dun relato en primeira persoa onde mestura a crueza e o humor, abordando a crianza no contexto da cidade neoliberal. A ver, a min Marga respeto moitísimo, porque parece unha persona tremendamente auténtica, non? Que cando escribe Cara de velocidade e cando escribe Maternidade fora de catálogo, asume dende esa perspectiva feminista, pero como en primeira persoa, non? Revisando todo o tema da maternidade ou revisando esa crianza de unha criatura nun momento determinado, facendo o seguimento, pero dende ela mesma e dende a teoría e a práctica, por decirlo así. Entón eu creo que estamos nunha mesa magnífica, onde a única que estorbo son eu, pero elas as tres son maravillosas, porque son tres mulleres de referencia, tres mulleres as que hai que escoitar. Por lo tanto, cedilles a palabra para falar de outra muller da que tamén hai que falar, que é Juana de Vega. Moitísimas grazas. Moitas grazas por esta xenerosa presentación. Para min é un placer inmenso que me contactasen para poder acompañar esta presentación, que será máis ben un diálogo. Bueno, teño traballado, digamos, con Emma e con Marilar en pequenas cousas. Emma participou, deu o seu generoso testemunho no libro Maternidade fora de catálogo que citabas, cun relato así moi íntimo da súa maternidade. E a Marilar puiden entrevistar unha vez para público, tamén foi unha experiencia moi interesante, non? Porque había a mellor entrevista con a miña vida. Bueno, porque había unha morea de partes da túa vida que descoñecía. Entón, pois, o meu achegamento a coñecelas as dúas foi como super personal, non? E bueno, pois entre as dúas reunen unha cantidade insólita de premios, non collerían aquí na mesa, pero, bueno, son moito máis importantes que os seus premios. E gústame moito delas como conxugan diversas disciplinas, bueno, artística, científica. As dúas son feministas. Neste libro, Tecido a dúas mans, vese que se enlaza super ben o estilo e o interés de cada unha para darlle voz a Juana de Vega. Este libro é a historia dunha época clave en Galiza, tamén dunha época clave en España, e incluso dunha época importante a nivel internacional, de tensión entre absolutistas e liberais, que vai desde os levantamentos na Coruña até o baño de sangue dos mártires de Carral, donde Juana de Vega tivo un papel relevante, porque Juana de Vega era activista. Por exemplo, introduciu un cambio, acompañou a Concepción Arenal no cambio revolucionario nas cárceres. Gustaríame saber como foi, de onde partiu a decisión de facer unha experiencia conxunta para escribir este libro, de darlle voz a outra persoa, a outra muller. Esta pregunta normalmente é Marilar quen a contesta, e adoita dicir o de que os libros son como cereixas e que prenden unhas noutras, e esa é unha maneira, non? Na que prende un libro, este libro, no libro anterior, e no anterior tamén, non? As malas mulleres xa contaba coa presenza de Concepción Arenal e de Juana de Vega, e dai, pois, a estar escribindo, estar ideando xa as maneiras de falar de Juana de Vega,
pois non había nada, estaba ese engarce necesario, non, para seguir falando e sacando moitas veces non do anonimato, pero sí do silencio as mulleres importantes do Lazanove. Sí, bueno, porque, como dicides na introducción, é importante darlle voz a estas mulleres que pasaron a historia e que tiveron un papel protagonista na historia pública coñecida por todas aquelas centos de miles de mulleres que tiveron un papel moi activo na nosa historia e, sin embargo, non están contadas. Bueno, o sea, só simplemente botándolle unha ollada ao Rueiro, non? Que unha muller como Juana de Vega teña unha rúa na Coruña. Bueno, aquí como no 2015 máis ou menos tiven a oportunidade de facer unha reportaxe sobre os nomes do Rueiro en todo o Estado. E a cifra, que igual se actualizou un pouco porque hai máis sensibilidade agora, tamén pola aplicación da Lei de Memoria Histórica, a cifra de media non chegaba ao 10%, e a imensa maioría eran vírgenes, santas e monxas, e Isabela Católica. Entón, que Juana de Vega teña unha rúa, unha pedazo rúa na Coruña, ainda que desemboque na rúa do seu marido, pois é certamente relevante, non? Di o peso que ten. Bueno, o 10%. No caso da Coruña é menor, é o 5%. Hai un libriño, unha obriña pequena de Elo Vega que se chama Cidades a Contrapelo, que fala precisamente disso, das mulleres no Rueiro e tamén na estatuaria. Eso hai 3. Mira que Coruña é unha cidade que lle encanta levantar monumentos a calquera cousa. Temos gatos, temos cans, temos de todo, pero só temos 3 mulleres das pioneiras. Entón, era sacala simplemente do Rueiro e hai que contar que Mina City agora ten unha praciña pequena onde non sequera expose mina, senón que é mina, pode ser unha mina de Wolfram, pero antes sí tiña unha rúa grande, que é a actual Rúa San André, que é enorme, pois esa era a rúa del, que era máis grande que a de Juana de Vega, agora Juana, ten esa consideración, e Mina quedou minado, de alguma maneira. É curioso que se lle poña só Mina, porque este é un modus operandi que se fai habitualmente coas mulleres no Rueiro, de coller simplemente o seu nome de pila, sin apelido nin nada, e Rúa Carmen, o sea, listo. Mais, Juana de Vega chama o Mina. Sí, sei. E no libro chama de Mina tamén, sí. Chamámoslo Mina porque é como ele chamaba ela, que realmente non é o apelido dele, é o apelido dun sobrinho, é dicir, non imos meternos nesa historia. Mais é verdade que, efectivamente, pois, como dicíades, hai esa rúa e hai algunha outra, mais o descoñecemento que hai sobre Juana de Vega é completo. Na Coruña, onde naceu, onde viviu, onde morreu, en Galicia e xa en España, o sea, non digamos, non? E eu aí confeso que son a primeira e que eu de Juana de Vega sabía o mínimo, case nada, cando empecé a escribir as malas mulleres, e entón non tiven máis remedio que ler as súas propias memorias. E é mágoa que estea enfermo José Manuel González Serrán, porque ele é unha persoa que ten unha enorme generosidade intelectual. É máis fácil decirlo agora que non está diante para que non se poña a verdad, pero é moi importante iso, porque non todo o mundo comparte o seu coñecemento, non? Sabédelo. Entón, é dunha generosidade extrema. E eu podo dicir isto tanto do libro que fixemos sobre Emilia Pardo Bazán, ele é un dos pardobazanistas recoñecidos no país, como no caso, cando eu estaba coa novela, dixenlle, quería ler as memorias, creo que hai unhas memorias de Juana de Vega, e esas memorias que están en internet, eu son, en fin, bastante experimentada buscando cosas en internet, pero son dificilísimas de encontrar. Por o título tan estrambótico que teñen, e están na Biblioteca Nacional enterradas, en fin, hai que saber bastante. E el mandoume a ligazón, dixeme, tes que ler isto, e mandoume a ligazón. De aí que decidíramos falar en primeira persoa. Na editorial nos preguntaron que era isto, non o sabemos, a mellor, é dicir, non sei, a mellor Marga
agora ten unha idea e ao final eles decidiron meter na colección literaria coas novelas, non? Incluso a veces refírense a ela como a novela. Danos igual, porque non sei que libro. Pois unha vida literaria, eu que sei, pero... É un libro bastante xornalístico, a mí pareceme, porque, bueno, en fin, como moito de literatura tamén, pero no sentido de que se artella, tipo, bueno, unha peza teatral, pois, podamos dicir, casi, non? Pois con personaxes porque fala a propia Juana de Vega, falan as cidades. Eso foi idea de Emma, que é moi creativa. Pois fica moi ben. Fala a morte tamén. En ese sentido. Emma é especialista na morte e cemiterios. Será o seu próximo libro sobre cemiterios. Pero ao mesmo tempo é un libro de historia, pois é un libro de historia. É como se fose a nivel xornalístico pois un libro de declaración tamén, porque é super interesante, novas narrativas, digamos. Claro, a mí gustame moito os textos híbridos, hai tempo que fago cosas híbridas e encantoume que o xurado do Nacional unha das cousas que dixo sobre os mamíferos é que era un texto híbrido, o sea, é que eles non viron claro, porque pero aquí hai documentos tamén oficiais, porque para ver o papel que tivo Juana de Vega, pois é interesante ver as denuncias que houve, e entón, por exemplo, en toda a historia dos mártires de Carral, como aí hai por 3 veces o Villalonga, capital general de Galicia, di que esta muller que pola súa ousadía e propensión ao mal que pode ser tan perigosa como un home ou máis, e entón que a única solución é desterrala, quería desterrala. Entón, quero dicir que tamén é interesante pois ver ese tipo de cousas, ou por exemplo a nos sorprendeunos cando estes son uns textos que publicou Alceirán. José Alceirán é un historiador da Coruña, e el publicou uns textos que son as denuncias que se fixeron no momento, non me acordo en Calderas, creo que na de Porlier, sobre os que se chamaban o Club da Esperanza. Mirad que bonito, non? Bueno, que era un nome dun café onde se reunían os liberais, entre eles o pai de Juana, o avó de Emilia Pardo Bazán, o Pedro del Llano daquel momento, que era antecesor de algún outro Pedro del Llano, Marcial de la Valid, o pai. É dicir, era xente que despois sabemos que foron importantes na historia que se acusaban de estar tramando unha guillotina. Os acusaban de acérrimos demócratas, sí. E entón, bueno, Ramón, un compañeiro que historia explicome, non, é que decir demócrata naquele momento como agora bolivariano. Claro. Bueno, unha das cousas que me pareceu especialmente chamativa a hora de contar esta historia, porque, como decimos, pois é tamén un libro de historia, é o papel das cidades, o peso que teñen as cidades, porque, bueno, pois as cidades son testemunhas da construcción do noso sistema político e social. E, bueno, pois, a mí personalmente interesoume especialmente, e como dialogan entre sí, como Londres dialoga coa Coruña, ¿no? Que María Pita, Mary the Pit, dice, my dear Coruña. E bueno, pues, como dicía, as cidades son pezas esenciais no desenvolvemento da nosa sociedade e do sistema neoliberal. O noso sistema relacional está determinado pola cidade, a familia nuclear está determinada pola construción da cidade, o papel da muller tamén está determinado pola construcción da cidade, por iso é, baixo o meu punto de vista, tan acertado que teña tanto protagonismo e meter a Juana de Vega transitando todo o tempo a vida urbana. E tamén é relevante pola marxinación dos elementos disidentes, e o patriarcado acumulativo e o papel que nos outorga é un experimento histórico recente que bueno, pues que se ve claramente no libro, pues cando fala
en Londres da industrialización, da insalubridade do traballo infantil, das primeiras medidas higienistas, e, bueno, pois aí tivestedes que facer un traballo de documentación brutal, non? Ou, non, como contades iso? Bueno, creo que as cidades, como dicíamos antes ao falar do Rueiro, teñen unha débeda importante coas persoas que viviron nelas e que as fixeron, non? Cidades. No caso da Coruña, precisamente por ese descoñecemento que hai da propia figura de Juana de Vega, era un pouco facer xustiza que a propia cidade lle rendese, non? Ese tributo. Que mellor narradora omnisciente ou que mellor narradora omnisciente hai dun lugar e dunha época que a propia cidade, que no seu propio Rueiro vai tatuando toda a historia, todos os acontecementos que van pasando. A propia rúa na que viviu Juana de Vega foise chamando dunha maneira ou outra, mentres pois pasaban sucesivos reis e raíñas, repúblicas, etcétera, etcétera. Non? Os cambios políticos van cambiando tamén os nomes dentro das cidades. Precisábamos unha maneira diferente de poñer esa historia sobre o papel, non sendo historiadoras. A mí pareceme pois meterte xa na leiriña do lado cando empezas a escribir un libro de historia sen ser historiadora. Entón, como podíamos facer? Ficcionando, dándolle esa voz ás propias cidades. Empezamos por Coruña, porque para min Coruña é máis doada, non? Non tiven que facer un labor de documentación excesivo, porque Coruña sempre se vai contando aos coruñeses de alguma maneira. É verdade, sí. Si hai conciencia da cidade na Coruña, non? Da historia da cidade. Sí, non? Pois non sei, tampouco son doutras cidades nin vivín así. Sí, creo que hai máis que noutros lugares. En Pontedeume tamén somos moi vilanchas e tamén nos contamos moito a vila, pero sí hai un coruñesismo importante da Coruña. Agás para falar das señoras que habitaron. Entón, non sabemos quen é Teresa Herrera, non sabemos quen é Isabel López Gandalia, non sabemos quen é un feixe de mulleres, sobre todo. Claro, sí, que digamos, a idea foi de Emma, porque tiñamos claro desde o principio que Juana de Vega tomaría a palabra falando en primeira persoa, e entón efectivamente, pois ela dixo, pois podemos facer falar que ao principio era a Coruña, porque grande parte da historia transcorre na Coruña, que máis fala, e é para poder contar cousas desde fora, non? Para facer o que acaba de dicir ela, a narradora omnisciente. Entón, a mí pareceme unha idea excelente, e Emma sabe de Coruña o que non está escrito. Quero dicir que realmente cando eu propuxen facer o libro xuntas foi porque me gusta moito como escribe, porque Vesta o seu sangue me parece unha das mellores novelas que se escribiu nos últimos anos, etc. Non foi tanto pensando que ela é unha persoa que sabe tantísimo da Coruña, non? Que eu ni siquiera era consciente de que soubese tanto, claro, por eso non é necesario documentación, pero é que calquera cousa que falamos de Coruña ela sabía onde encontralo, e tamén é certo que na Coruña pois hai a fortuna, por exemplo, da Biblioteca da Deputación, que hai bibliotecas fantásticas, e a Biblioteca da Deputación estivo poñendo este ano online documentos que teñen que ver coa vida de Juana de Vega, porque este ano comentou no Pilar ao principio, non? Son os 150 anos da súa morte, e entón algún dos documentos que están aí precisamente ti descubriches que o estaban poñendo, non? Ti mo comentaron. Bueno, non se acorda, non sei, creo que foi eu non, desde logo. E entón, despois, pois, de aí saiu, pero xa digo, porque ela é que sabe todo iso, porque está todo o tempo traballando niso. Entón, andar con ela pola Coruña realmente é descubrir outra cidade, non? E despois seguir a pista a estas mulleres, non? A parte de Londres, a ver, eu teño que confesar que son moi anglófila, eu creo que Emma tamén. E hai un nexo entre a Coruña. Non, quero dicir, claro, é que Londres era obrigado porque aí hai 11 anos de exilio, non? Pero, pois
pois o asunto é que hai moitas historias dese tempo que eu sei por outros libros ou historias anteriores. Eu fiz a tese que é de didáctica de ciencias sobre a aprendizaxe da selección natural, entón fíxeme fan de Darwin e entón pois teño non sei cantas biografías de Darwin cando foi, en fin, o aniversario en 2009, pois teirome conferencias e eu intentaba poñer o contexto do tempo de Darwin, non? E o contexto do tempo de Darwin pois son as imaxes de Dore que se chama London a Pilgrimage, Londres unha peregrinaxe. Se non os coñecedes vos recomendo entrar en internet, son todas online e son uns debuxos, porque Dore é máis coñecido por outras obras literarias, pero son uns debuxos arrepiantes de como era a vida da xente pobre nese momento, que eu imagino que na Coruña non debía ser moi diferente, non? Entón, entre esa parte Dickens, porque é que si lemos a Dickens, e el o que conta é a súa vida e a vida dos nenos, que en fin, que agora sabemos que en Bangladesh están traballando nenas desa idade, non? Etcétera. E despois o último que estivera lendo foi por un relato a criatura interpela a creadora que escribín en 2018 para un libro colectivo de Galaxia, o libro dos libros, que é o momento en que Mary Shelley escribe Frankenstein e entón tamén, pois lendo as biografías sobre Mary Shelley e todo eso, vos diga de esa monda, non? Porque o relato é nada e algunhas biografías de Mary Shelley, pero é o que ten. E entón quero dicir que é unha época que ten cousas pois moi interesantes e ten moitos exilados que están ali nese momento, máis tarde, e realmente hai Juana de Vega e Mina e outras persoas coñecidas como Mendizábal e tal, están nese momento xuntos no exilio. E entón a cousa era intentar contar todo isto dun modo que fose accesible, porque o que digamos, o noso propósito no fondo pois é a ver se a xente de Galicia dunha vez coñece a Juana de Vega. E entón, claro, para iso, se vos queredes saber ben como é, hai unha biografía que está a punto de sair, está citada no libro, de José Ramón Veiga Alonso, profesor da Universidade de Santiago, en Lugo, non me acordo do título, que é unha biografía, non? De verdade. Bueno, eso sí, si se queres documentar exhaustivamente, pero si queredes saber a historia, leve este, porque non sei, igual ali con todos os detalles moi íntimos. Ainda non a puidemos ler, o sea, el tivo toda a amabilidade, porque sempre respondía as preguntas, pero ademais pasamos o libro, cando estaba para ir ao prelo, por se había alguna dicindo, bueno, hai alguna cousa que, como decimos ao final, é todo histórico, pero hai alguna cousa, hai unhas flores ventureiras que nos inventamos e tal, e entón el había pois dous puntos onde naceu o pai, así, que non lo correxiu, pero o libro del non pudimos ver, o estou desexando, que sabes? A mí o que me parece máis interesante deste libro é que realmente coñeces en profundidade a figura de Juana de Vega, pero no seu contexto, coñeces no seu contexto político-social e con un papel moi forte como activista, non? Cando contades, cando pequeniña con 10 anos leva os cartos metidos na faldriqueira porque a súa nai que estaba argallando, porque a súa nai tamén tivo un papel político importante que tampouco se relata, agás neste libro. E a súa nai estaba argallando a fuxida de dos presos, porque xa, bueno, o seu home xa tivera que marchar ao exilio e o seu home, perdón, marchara a Arteixo. Xa, digo sí, que agora, verdade, hoxe en día decimos marchou da Coruña a Arteixo, pero daquela, Arteixo quedaba super longe, entón el marchou a Arteixo para que... Pero logo marchou a Portugal, non? Despois tivo que marchar ao exilio a Portugal. E por Lier xa o executara. Por Lier o aforcado. Sí. A nai organiza. E a pequena Juana de Vega con 10 anos ten que levar os cartos pola Coruña, pola Rúa Real. E caramba.
E outra cousa que me parece moi interesante do libro é que narrades cuestións históricas que habitualmente se pasan por alto e que en elas o papel das mulleres adoita ser profundo e importante, pero claro, non son historias épicas, entón, que, bueno, son bastante épicas, pero non se consideran como grandes fazañas como son as loitas da fame, por exemplo, e como Juana de Vega tivo un papel pois nas loitas contra a fame da súa cidade, da Coruña. Bueno, en Galiza temos varios acontecementos históricos onde as mulleres tiveron un papel relevante nestas loitas da fame. E tamén neste mesmo sentido, como contades que Juana lles ensinou a ler ás presas do cárcere da Galera na Coruña por iniciativa de Concepción Arenal, e como iso foi un feito revolucionario e que tampouco se acostuma a dicir. Bueno, xa partindo de que Juana de Vega puidera estudar cousas básicas, a súa nai aprendeulle a escribir cartas, e logo que ela, que aprendeu tamén a escribir, porque documentades como naquela época, pois as nais e os pais pois non estaban como nada conformes, a partir das dificultades de acceso á educación, pois os mesmos nais e pais non estaban conformes porque, claro, o coñecemento naquela época pois dáballes dificultades. Por exemplo, unha muller con coñecemento como iba a topar marido? Sigue sendo difícil hoxe en día, pois imaginemos entón. É que isto, quen estudou moi ben a educación nesa época é Narciso de Gabriel, que é este profesor de Historia da Educación, Facultade de Educación da Universidade da Coruña, e é máis coñecido porque é o que estudou a historia de Elisa e Marcela, e sacou un libro, vamos, contando a súa historia. E entón Narciso hai un artigo no que, entre outras cousas, porque está dedicado á educación das mulleres, un artigo sobre a educación das mulleres en Galicia no século XIX. E entón cita inspectores, é o que temos citado no libro, inspectores que din que os mestres protestan porque os pais sacan as nenas moi pequenas da escola e ademais que lle din que non lle ensine ni siquiera a ler nalgún caso, pero sobre todo a escribir, que non lle ensine a escribir porque pode ser perjudicial para elas, é o que dicía. E entón isto é unha cosa moi interesante porque hoxe en día damos por suposto, non? A xente pode estudar e incluso hai xente que di que non só a escola, a universidade é unha merda, isto os coitaredes todos os días. E claro, quero decir que sen quitar todo o que poderíamos facer para mellorar a escola, para mellorar a universidade, pero é o avance que supón que non existe en todos os países, porque non hai máis que mirar para Afganistán, non? Que as mulleres puidesen estudar é enorme, pero claro, se non estudaban as rapazas, o de que as presas podan aprender a ler é que é difícil desde hoxe facerse unha idea revolucionario, como di exactamente como di Marga, do revolucionario que é. E entón claro, cando a xente di Concepción Arenal era visitadora, isto era un posto que bueno, un posto que foi creado para ela, non existía, e que no momento en que ela é cesada desaparece o posto, foi así. Pero ela o que estaba ali era como para ver si se seguía o regulamento, si se seguían as normas, pero non para o que ela quería facer, que era mellorar a vida das presas para que puidesen, ela chamalle regenerarse, non, reintegrarse á sociedade. E entón isto, pois hoxe en día podemos escoitar falar aínda que sabemos que é difícil, pero nese momento ni siquiera a idea existe, non? A Concepción Arenal é unha visionaria niso, e entón como eso non o podía facer porque ela non era a súa función, pois pidelle a axuda a Juana de Vega e montan a Sociedade da Magdalena, e cousa que
descubrimos preparando esta novela, nunha biografía de Benito Viceto. Quen era o alcaide? Claro, porque isto, por exemplo, cando escribín a novela non o sabía, ali falase o alcaide, todo foi o alcaide, pero non sabía quen era. E era Benito Viceto. Isto, vamos, para nós foi sorprendente. Benito Viceto, coñecedelo, pois resulta que agora vamos a ver por que el non quere que Juana de Vega entre ali, porque el o que conta a súa biógrafa. Hai unha biografía de Viceto que eu tiven a fortuna de que estaba publicada en Alvarellos e Enrique Alvarellos tiña un exemplar e entón Viceto presentaron un poema, os Xogos Florais, os famosos Xogos Florais do ano 61, pero non lle deron o premio. E entón tamén sabedes que hai persoas que cando se presentan un premio, se non lle o dan, eu escoitei unha persoa dicir así con estas palabras, non sei en que estaría pensando ese xurado, non? Porque que autoestima tamén. Hai xente que ten autoestima moi por riba. Que envexa. E entón, sí, efectivamente, pero cando sabemos que son un pouco azar os premios, en fin, total que entón, Viceto, neste caso, con iso, botalle a culpa a Juana de Vega, que non estaba no xurado, pero Juana de Vega era a que organizara os Xogos Florais. Encabúsase moitísimo e entonces cando un par de anos despois, ou 3, non? Porque os xogos son no 61, o álbume da Caridade no 62, cando aparecen por vez primeira os poemas de Rosalía, 5 poemas, un está en castelán de cada nai, os outros en galego, que van a cantar en galego despois. Pero e o poema de Viceto e todo iso, pero non levará o premio. E entón xa el tomou por inimiga a Juana de Vega e entón cando a ve ali un día pois dille fora de aquí e tal, e entón parece ser que esa é a razón de que se cerrase a escola. O sea, que vos imaginade, non? Ponse todo esforzo tal, o sea, hai mulleres que van ali facendo un traballo voluntario, a ensinar a ler as presas, que é algo, o que decíamos, ¿no?, de compartir o coñecemento, e entón, porque alguén lle daba ventolera de que non me deron o premio nos Xogos Florais. E ademais, un pouco antes dos Xogos Florais, Benito Viceto publicou o seu Rosín Rosal, no prólogo, é unha gabanza e unha exaltación de Juana de Vega, chamándolle absolutamente todo o bonito que despois non lle chamaría. Entón, hai unha cousa moi preciosa. Hai un desamor. Tamén me pareceu moi interesante como se van vendo ao longo das páxinas elementos que, claro, serán determinantes na nosa historia política, e cando narra, cando ten que exilarse primeiro pasando por Lisboa, e desde aí se narra a represión á masonería, que despois sería tan importante durante o franquismo, e relátase como Juana oculta os papéis dun home acusado de masonería con unha valentía enorme, e tamén o seu protagonismo na conspiración do exilio en Londres, e sobre Juana tamén recae a acusación tan frecuente tipo Yoko Ono de exercer demasiado poder sobre Mina, e durante as guerras contra o carlismo na volta a España, pois Juana se viste como Mina de hombre e cabalga aí ao seu lado, e ten un importante papel, como dicíamos antes, no episodio do baño de sangue de Carral. Bueno, cantas mulleres non serían silenciadas e que tiveron papeles igual non tan determinantes como os de Juana, pero sí semellantes, ¿no? Sí. Pois moitísimas. Eu estou lendo agora mesmo un libro de Cristina Oñor que se chama Las que faltan, o Las que faltaban, non sei. Las que faltaban creo que é un título bastante peor que Las que faltan, porque ainda lle saían faltando. E volve sobre a figura de Xoana de Arco, pues, por exemplo, bueno, un feixe de mulleres que sabemos que estaban,
que non foron contadas no seu momento, que se está recuperando esa memoria, pero aínda faltan moitas máis, non? Entre Xoana de Arco, as sufraxistas británicas, Juana de Vega, Concepción Arenal, cantas máis hai, non? Cantas foron desafiuzadas por completo desa historia, cales son as que faltan e non as que faltaban. Sí, tamén é interesante o papel que lle otorgades a prensa conservadora cando ela ten que, bueno, pois o seu home morre, o seu pai tamén, entón, que supuña para unha muller naquela altura a nivel económico, pois non ter, bueno, unha fonte de ingresos, porque non tiña fonte de ingresos propia, e entón, pois, consiguen que sexa titora da pequena raíña Isabel, e a prensa conservadora critica que maltrata a raíña Isabel, e pareceu moi interesante pois como xa se estaba entón este ruido mediático, non, da prensa conservadora. Non sei se tivestes acceso a algún documento ou a prensa ou así. Non, efectivamente isto xa quero dicir, comentámoslo alguna vez, sería interesante. Non vou aclarar que neste caso non houve problemas económicos. Juana de Vega, o sea, os pais eran os dous de orixe moi humilde. O pai era fillo solteira, que marchou aos 14 anos a Cuba, pero afortunadamente para él, cun tío e tal, entón escapou pois da sorte que nese momento estaba tendo xente, como os que conta nesa magnífica novela Viviana Candia, Sucre, non? E entón ela ali fixo cartos e despois volveu e casou coa nai, que tamén era dunha familia humilde, claro, Martínez, non era o apelido da nai, porque de Vega pode parecer, e entón o sea, que sí que tiña unha fortuna, e ela nunca tivo dificultades económicas. Digamos que o que sorprende aí nesa familia é que aceptasen que casase con Mina, porque Mina era un labrego e que tiña dificultades co castelán. Isto eu sospeitaba, pero costoume un montón encontrarlo, pero acabei non encontrando. Sí, que a súa primeira lingua era o euskera. Por iso en algún momento facemos aí falar maitea e esas cousas. Que despois aprendeu castelán, pero vamos, que tiña e cartos cero, non? Pero ela sí, o sea, digamos, para a familia, de feito é bastante extraordinario que a fundación siga existindo hoxe en día, ten un papel tremendamente importante. Tamén é outra página web que vos recomendamos que entredes, porque todas as actividades que fan para, sobre todo, desenvolvemento agrario, cousas dese tipo na Coruña, é enorme, seguen estando no que era a casa dela, bueno, e de feito a casa de Juana de Vega na Rúa Real segue existindo, vamos, é onde está Sargadelos abaixo, pero pertence a fundación. Entón, aí non foi tanto económico, sino que era a idea de Argüelles, Agustín Argüelles. Este tampouco é moi coñecido, pero foi un dos redactores da Constitución de 1812 e os máis radicais, non? O sea, a eliminación da tortura e esas cousas, e el decía que a raíña tiña que ser constitucional. En fin, non vou facer un panfleto sobre a monarquía, pero xa non, esta familia non ten amaño, e ela ademais, como dicía antes de ir Juana de Vega, decía que ten 11 anos e se non a educaron xa, que vou facer eu, non? Claro, eu lembro o pai de Ramón que decía sempre cambio non colle ensino, pois é así, e entón non, pero a prensa, unha das historias era que ela era plebea, ela non era de familia nobre, e toda a xente que estivera facendo esas funcións de aya e tal, eran duquesas, pero non duquesas marquesas que acababan de nomealas porque morreu o marido, sino que o sea, desde os tempos de Colón, o sea, bueno, Colón era galego agora. Entón, ela aí pois non quería, non lle gustaba moito, e deixa unhas memorias sobre iso. Hai unha parte das memorias que son sobre esa parte, que a nos pareceu así o máis interesante, pero vamos, que tamén mostrou que era unha muller moi afouta, porque en medio de todo eso Cristina, o sea, a nai, non?
que marchara coa amante a París. Estas cousas pasaban antes xa e non pensedes que agora, en vez de Abu Dhabi van a París, que ten moito máis glamour, pero bueno. E entón, pois, organizou todo un asalto para, espero non estar dicindo ninguna barbaridade porque Ramón vese que me está mirando, pero bueno, organizou un asalto a filla, o sea, querían sacala dali, entón únicamente o corpo de Alabarderos a defendeu e Juana estaba ali, o sea, e entraban as balas por a fiestra, o sea, que desde logo que foi unha muller, pero ela despois, en canto tivo a oportunidade, porque cambiou o goberno, volveu a Coruña. No capítulo final, xa que falas da fundación, contase tamén que, bueno, pues esa Juana activista como arranxou no final da súa vida para que se establecese ben o que ela estivera creando como a escola de párvulos ou o albergue para maiores, que iso, pues, é un legado bastante importante na cidade, non? E isto é o que hai que facer. E nomeo unha comisión tal e tal, e se quere facerse algún goberno municipal, non sei que, con isto retiro todo e que lle dean os meus sobriños, que eran os sobriños de Mina realmente, o sea, ela sabía o percal de que, e claro que cambiaba ademais cada pouco o goberno, non podían estar os absolutistas, entón ela intentaba deixar todo amarrado, non? A pesar de que di, pois que o meu enterro sexa moi humilde e tal, pero bueno, foi toda a Coruña. Sí. Tiña bastante destreza política, non? Tería sido se callar unha política. Sí. A mellor lle terían cortado a cabeza. Claro, pode ser, sí. É probable, sí. E que foi o que máis vos gustou desta experiencia compartida e de indagar na vida de Juana? Foi divertido experimentar, non? Que traballar con unha persoa que admiras, que lees e de pronto pues estás formulando unha historia que estaba por contar e estás aprendendo ademais cun método que é absolutamente o contrario ao teu, Marilar é a orde, a contención, a revisión, eu son o, bueno, veña, xa está, o tira pa diante, e ela entón foi divertido, foi sorprendente. Despois foi facer un traballo de arqueoloxía literaria histórica brutal. Como era o proceso de documentación? Pois eu iba un pouco por onde podía, e ela leu, bueno, estábamos as dúas coas memorias de Juana de Vega, eso sí que foi básico, e despois probar, mirar, estar en contacto con xente que escribira, buscar moito en liña, buscar libros de referencia, e atopamos cousas fantásticas que ás veces foron ao libro, outras non. Hai un capítulo aí que fala de que foi unha das persoas que creou, non, o concepto de sanatorio mental ou de psiquiátrico, e que puxo as primeiras pedras, polo menos as primeiras pedras morais ou de proxecto de Conxo, non? A través de dunha cousa que lle tocou vivir, que foi a doenza dunha nena de Cuntis, que non sabía se estaba espiritada ou se tiña algo físico, e estaba a igrexa por un lado, científicos polo outro, e ela pues, optou pola parte humana. Entón hai cousas que nos foron poñendo en contacto cunha muller que moi poliédrica, que cada unha de nós tomou por un deses lados co que máis empatizamos, non? Non sei, a min gustoume moito esa faceta de estar en todos os hallos, porque estaba en todas, estaba, por eso a morte bota un pulso durante toda a novela con ela, porque estaba entre as persoas contagiadas de cólera, estaba no hospicio entre seres humanos totalmente desafiuzados, estaba no cárcere de mulleres que eran mulleres tamén desafiuzadas, non? Estaba en política, estaba no campo de batalla, estaba pues en todos os lugares onde unha muller non debería estar naquele momento. Entón era atractivísima por iso, e cada día Marilar viña cunha cousa nova, e a iso que estabas escribindo pues aumentaba outra volta máis de risco e de emoción.
un pouco exagerado, decir, o que pasa é que foi un proceso moi divertido. O máis complicado neste caso foi que ela está na Coruña, eu en Santiago, eu teño máis tempo, porque neste momento estou jubilada, ainda que a Academia, sabe, o presidente me dá máis traballo, me gustaría ver. Pero vamos, quero dicir que basicamente pois aquí en Santiago e entón, por exemplo, a diferenza do libro anterior que fixa con María López Sández e Emilia Perdozán, que podíamos quedar cada 15 días, queda menos no momento da pandemia, pois ademais de pasarnos as cousas por correo electrónico, quedábamos e falábamos co ordenador diante e o ficheiro, pois con Emma era cruzarse documentos, pero é gracioso porque ela ao principio dixo, bueno, escribimos moi distinto, que é certo, e está ben que se vexan as costuras, non? Decía ela, porque ela encantalle eso, as cicatrices, as costuras e tal. Pero ao final, pois, bueno, e facer así, eso, como a criatura Frankenstein e tal. Pero ao final, pois resulta que non é xa que a xente que resulta dificilísimo ver, aínda que a xente que dixo, pois tal cousa seguro que escribiría Emma, non? Alguén me dixo, pois o de London City seguro que escribiu Emma, pois neste caso escribiu non é fácil de ver, podes aventurarte, pero non. Claro, pero non mesmas ás veces, pero eso non escribirás ti, non, escribíchelo ti, bueno, pero porque despois metemos a culler nas dúas, non? Pois isto que puxeches aquí, a mellor se podía meter algo máis, non? E descubrí unhas cousas sorprendentes, como a nena esta que querían exorcizar, e que ela pois batallou para que non, que a levasen ao hospital porque realmente pois que tiña era epilepsia, non? Seguramente. E entón, o sea, é que son tantas historias e hai cousas que sabemos e lemos e non están aí, pero que sabemos dese tempo por xente que o estudou, non? E quero, bueno, facer unha homenaxe a unha muller que morreu nova e que muitísimo que sabemos hoxe en día a Rosalía Castro démolo a ela, que é María Victoria Álvarez Ruiz de Ojeda, que seguramente hai persoas aquí que sabedes que era a muller de Jesús Alonso Montero e morreu bastante rapidamente de un cáncer. E María Victoria, aparte de que foi a muller que descubriu que Rosalía Castro estaba coa nai desde os 4 anos, toda esa historia de que a nai, o sea, abandonara, e todo eso era unha movida que montaba a familia do pai, unha historia tremendamente machista que non se corresponde coa realidade, pero escribiu unhas cousas arrepiantes sobre o hospicio, o sea, sobre os tal dos reis católicos, porque antes de Rosalía houbo unha curmá de Rosalía que foi bautizada ali, filla dun irmán que nese momento non podían casar, o irmán era noiva, entón Josefa Laureana foi bautizada ali, pero quedou, ao contrario de Rosalía. E entón hai unha serie de datos que dá ela, e eu despois lín algún artigo máis sobre a inclusión. No ano de Rosalía, que é 1837, entra, que é un poquinho antes, bueno, quero dicir, Juana de Vega é xusto cando volve alá e empeza a meterse en sarillos co hospicio de Coruña. No de Santiago ingresaron ese ano 437, me parece que 430 algo nenos, e morreron ao final de ano 340. É dicir, é que esa era a proporción dos que morrían nos hospicios. Entón, cando falamos, é que ela está intentando facer aí ese traballo, é que non é, vamos a ver si tal, é que morrían de fame, non? Que, a ver, sabemos que era moi difícil, que eran nenos que tiñan que levar a leitar e tal, pero aí é onde ela está aí intentando, polo menos, pois que non se lucre alguén, que non haxa corrupción, consigue que destituan o gobernador, que era unha loitadora. En fin, sabedes que estamos moi enamoradas dela e desexando que a xente as coñeza máis e a ver si fan películas e cosas sobre un roteiro tamén. Pois o mellor o público quere facer algunha pregunta. máis que unha pregunta, quixera darvos os parabéns por haber, digamos, posto en valor a Juana de Vega. Sin dúbida, durante a época franquista,
sería imposible pensar que se pudiera poner en valor a esta figura pola súa trayectoria liberal e demais, por suposto que era un dos paradigmas do franquismo, non? Por tanto, bueno, lógico que os coruñeses non conocéramos a figura de Juana de Vega durante moitísimos anos, non? En todo caso, en La Coruña existe unha fundación, que é a Fundación Juana de Vega, non sei se é patronato, pero quería saber si vos había exposto en contacto con eles, si facilitou documentación e, sobre todo, que papel está a xogar na difusión, precisamente, da figura e da obra de Juana de Vega. Gracias. É dicir, temos contacto con eles, eu hai tempo incluso colaborei con eles no premio que teñen de paisaxe e tal. O que pasa é que digamos que documentos que teñen eles teñen postos na súa web, o sea que, por exemplo, o testamento, que hai un fragmento citado no libro, eso está na web da Fundación. E eles este ano sí que tiñan organizadas, de feito, na primeira presentación que se fixo do libro, que foi na Coruña, participou Enrique Sáez Ponte, que presidente, me parece, da Fundación. E eles este ano organizaron un congreso, organizaron unhas jornadas sobre Juana de Vega. Pois, quero dicir, a verdade que tiña a intención de pasarme por ali, pero estaba a vida un pouco complicada nese momento. E eles tamén, digamos que este libro, a bibliografía esta que vai sair, é unha, non sei como se dico, edición ou algo da propia Fundación. É dicir, que eles, claro que sí, que están difundindo eso, pero a súa función para que o deixou Juana de Vega foi para que eles fixeran unha intervención no mundo rural, o sea, para a formación das persoas sobre todo que ten que ver coa agricultura e tal, e entón na liña, o sea, de dar apoio, é dicir, cartos, préstamos, cursos e tal, a toda unha serie de cousas, porque vai desde bancos de xenes e tal, a cursos de formación. Xa digo que está na súa web. Eu creo que é un exemplo, porque ademais hai moitas fundacións pois que foi ben xestionada, porque hai fundacións que se deixan e quedan sen cartos ou algo, pero esta, aparte que tiña bastantes cartos, parece que ben xestionada e segue exercendo un labor. O que pasa é que ao millor non fai tanta propaganda como outras, pero eu creo que sí. E é un lugar precioso, San Pedro de Nós, que están no Concello de Oleiros, bastante cerca, que tamén hoxe en día nos pode parecer sorprendente que fosen a veranear a San Pedro de Nós, pero bueno, é así. Eu ainda coñezo xente de Santiago que teñen unha casa a 7 kilómetros, se van así de semana. Non vou dicir nomes, pero eso que sí. O intelectual galego é moi dado a sachar. E isto xa, Emilia Pardo Bazán, sachar. Din, é que vou ao fin de semana porque quero sachar. Non vou dicir nomes, pero Víctor Freixanes, que está aquí, sabe de quen falo. Vou porque quero sachar, E despois eu, con grande sorpresa, descubrín lendo as cartas de Emilia Pardo Bazán, a súa amiga Carmen Miranda. Nunca sou máis feliz que cando estou en Meirás podando e sachando. E eu, francamente, non me imagino a Emilia Pardo Bazán con todos eses miriñaques e cosas e tal, podando e sachando, pero é o que di ela. A Fundación ten unha escola teórico-práctica de agricultura, de feito, non? Sí. Por exemplo, no tema de respeto polo patrimonio popular rural, é impresionante todo o que teñen traballado e axudan moito. Cando tes unha dúbida ou algo, o mellor pones en contacto con eles. Que neste sentido, a Fundación continuou o traballo dela, dando como un servizo público e un apoio a que máis se pode necesitar. En este caso, o mundo rural sí precisa
moita axuda, non? Bueno, vexo que a imaxe de portada da coberta é toda. No, que eu leín a parte das memorias de Juan de Vega, basicamente no eido político, non? Porque é o que me interesaba, non? Bueno, pois ten unhas descripcións moi completas da época, das circunstancias, complementa pois informacións de outros autores, etc, etc, non? O episodio ese que foi citado do rapto da raíña por parte do general Diego de León, que foi Diego de León, eso está perfectamente descrito na obra, nas memorias que fai ela. Fai unha descripción perfecta de como foi o asalto, dos soldados que morreron, do general Dulce, que foi o que a defendeu, etc, etc. É dicir, ten unhas descripcións moi completas do eido político daquele momento. Ela foi preceptora das dúas, non só foi de Isabel, foi tamén da irmá Luisa Fernanda. É importante terlo en conta. Nesa parte da obra é curioso a descripción que fai do respecto que lle tiñan, claro, ela que escribe, hai que supoñer que é certo que di, o respecto que lle tiñan das recomendacións que facía precisamente as dúas princesas daquela época, non? E fai tamén referencias bastante moi respetuosas da persoa de quen o puso ali, que foi o asturiano da Chestí, Agustín Argüelles, o famoso Argüelles, non? Tamén de Quintana. Quintana tamén estaba no cortexo, digamos, dos preceptores, etc., era o que lle daba clases de música, etc., etc., as dúas princesas. É dicir que, basicamente, fai unha descripción política moi completa, moi exacta. E hai unha parte que tamén hai que considerar que nas postrimerías da súa vida, as tertulias que creou tertulias literarias. É un eido tamén importante, precisamente cando voltou a Coruña, etc. Claro, isto escapa un pouco polo que escoitei das vosas intervencións do que puxestes no libro e tal, pero é un dato complementario para evidenciar o papel importantísimo que tuvo esta señora, non? Os relatos que fai da relación co seu marido pois teñen un tinte bastante, digamos, nótase, polo menos que parece ser que tiña bastante en consideración o seu marido militar Espocimina as súas recomendacións, non? Pero bueno, isto non sei hasta que punto pois pode ser válido. Simplemente a contribución que quería facer a todo isto. Sí, os faladoiros, as tertulias estas, comentámoslo, si ela desde que chegou a Coruña se facía esa tertulia todos os días na súa biblioteca, que era unha biblioteca que estaba tapizada de verde, que era a cor dos liberais, e despois esa biblioteca foi doada ao consulado cando ela morreu. E efectivamente esta parte metémonos únicamente un pouco falando da época do exilio en Londres e que non me sae agora o nome, está citado no libro, pero en 2005, cando foi o aniversario do 200 anos do nacemento, hubo unha exposición, unha serie de actos, e hai unha edición das memorias de parte, porque as memorias son moitos, que fixo, que non me sabe agora o nome do autor, e el, ademais de sí, está aí ao final, e el menciona, o sea, fai un análise de como era a situación cando estaban en Londres, porque el di que, claro, que ela tiña, digamos, máis cultura, máis formación que Espocimina. Espocimina, como militar, debía ser un xenio, non? Pero como hai todo ese grupo de exilados que están intentando que volva a haber un levantamento, pois di que facían bastante caso, e de feito aí é onde ela traba amizade con Argüelles e con Mendizábal, e como ela, por exemplo, non estaba de acordo o eso que suxire este home, miraches, non o toquei, bueno, igual, se o queredes está aí, porque é un libro deses bastante difícil de encontrar, porque foi unha edición da Fundación, e entón eu encontrei na biblioteca da USC, pero José Antonio Durán, non? José Antonio Durán, exactamente.
Pois ese libro está moi ben porque son as memorias, pero el vai dando algunha cosa que a análise feita agora, porque claro, ela non vai dicir o papel que tivo, pero efectivamente era acusada por algunha xente da influencia que tiña sobre el, no sentido de que el atendía as cousas que ela dicía, porque sen dúbida era unha muller, vamos, é o que comentaba antes Marga, que tería sido unha política pola visión que tiña e efectivamente a fouteza que decía Villalonga, non? E entón esa parte, vamos, a min interesoume moito esa análise de Durán, onde di que si se mira e despois as cartas que ela se cruza, que están ao final das memorias, con todos estes vese que ela tiña aí un papel moi importante. E de feito, unhas cousas as que ela se opuso foi o levantamento de Torrijos, que todos coñecedes o famosísimo cadro, ¿no? O fusilamento dos Torrijos de Gisbert, e que chegou a entrar mina en España, pero despois volveu outra vez, ¿no? E entón parece, o susire aí Durán, que ela aí decía non hai condicións, non? Este tipo de cousas. O sea que sí, é moi interesante esa relación. E claro, o que comentaba Marga do Yoko Ono, é dicir, se hai un home que se influenciar nunha muller parece normal, pero se unha muller se influencia nun home, pois é pouco menos que porque unha, en fin, feiticeira con apócemas, non? Ou así. Bueno, alguna pregunta máis? Pois logo que nos despedimos, non? Bueno, despedímonos comentándovos que seguramente elas están encantadas de asinar os libros que queirades mercar, que están vendendo aí fora. E entón, como é a presentación dun libro, sempre o decimos. Claro. E o libro se queda para a película, porque ten aí todos os ingredientes, incluído romance. Ben, pois grazas de novo a Ateneo por este espazo tan confortable.